Onde o goberno non cedeu foi na baixada das remuneracións por asistencias a plenos, que pese á petición da oposición de que tamén se consensuase xunto cos soldos, acabou baixándose un 5%. O PSOE considera o desconto un brinde ao sol e unha demagoxia, porque por outro lado o Concello incrementou un 25% os gastos neste apartado ao incorporar 2 edís máis nas xuntas e comisións. O BNG reclamou que tamén se lle exixa a mesma rebaixa á empresa concesionaria da auga e do lixo, para que todos contribúan a apretar o cinto. Fora deste asunto, durante a sesión, os nacionalistas volveron a acusar ao goberno de estar contratando irregularmente a traballadores, como no caso do Grumir, e en ton irónico Rodríguez pediulle, polo menos, discreción, que non vayan entregar as demandas do emprego a INEM no coche de protección civil. O PSOE tamén lle recriminou que non teñan informado os veciños de Escuadro do proxecto da cooperativa Indega de construción dunha planta de biogás na zona.